Que tal, señoras, señores? Moi benvidos a Conexión Galicia, o seu programa de actualidade e de debate que facemos dende Madrid para a nosa terra, para toda Galicia. E saudamos xa en directo os que nos seguen pola G2, un chisco máis tarde pola noite na canle principal da Televisión de Galicia. Hoxe é martes 17 de febreiro, o Día Mundial da Resiliencia do Turismo, e hoxe, hai 26 anos, Bill Gates presentaba o novo sistema de Windows. Xa choveu. Hoxe tamén felicidades aos chineses que celebran o seu ano novo, tamén os Teodoros e os contables que hoxe están de santo. Por riba de todo, un martes cargado con moitísimos temas que imos compartir xa cos nosos convidados, con Iván Gil, xornalista del periódico, que tal? Moi boa tarde, María, moi ben. Ben? Temos o seu carón tamén a Paula Chouza, xornalista del País. Todo ben? Moi ben, todo ben, boa tarde. Boa tarde, Pilar Cernuda por esta banda, que tal vas? Moi bien, estupendamente. Ben? Buena tarde. Sí. E tamén Víctor Rubido, director de El Debate. Boa tarde. Boa tarde, moi contento de estar aquí. Que ben, nós moi contentos de que esteñan eles catro e que estean todos vostedes tamén nas súas casas vendo Conexión Galicia. Bueno, imos comezar coas sondaxes, coas enquisas destas últimas horas que debuxan un panorama un tanto kafkiano, porque o CIS de Tezanos, despois dun accidente de tren, do caos ferroviario, da derrota de Extremadura, da derrota de Aragón, repito, o CIS de Tezano outorga 10 puntos de vantaxe ao Partido Socialista sobre o Partido Popular. Iván, primeira valoración sobre este asunto. Bueno, eu creo que o CIS de Tezano está moi desacreditado, non? Simplemente hai que ver un exercicio moi sinxelo, ver as enquisas, a xente que responde que nas últimas eleccións votou o PP e o PSOE, hai moitas máis que votaron o PSOE que o PP, co cal ese recordo de voto. Co cal aí hai un sesgo xa bastante notable, porque no 23J tivo máis votos o PP. Pero, bueno, eu sí que me quedo con moitas cousas da enquisa do CIS. Unha delas, eu creo que é esa auxe de Vox, non? Esa barreira psicolóxica preto do 20%, e máis a outros contidos, non? Que fixo moi interesante as preguntas da Constitución, por exemplo. Vale. Pilar, sería un bon momento para convocar eleccións para os socialistas se estes datos foran reais, non? A ver se nos aclaramos un pouco de que está pasando en este país. A mí me da pena Tezanos, porque era un hombre que ha sido importantísimo en su trayectoria profesional como sociólogo, trabajó muchísimos años con el PSOE de verdad, sí, el de Felipe González, y le sirvió de mucho sus informes, y estaba muy acreditado, y ahora mismo, pues bueno, entre los profesionales de la sociología y de las encuestas, no me refiero a los periodistas, te dicen que ha perdido absolutamente el oremus, vamos, que no está desacreditado. Me da pena, porque podría haberse retirado pues muy alto, e, sin embargo, se ha convertido en un personaje que da risa. Hai outras enquisas estes días, como, por exemplo, a do diario La Razón, que, bueno, se achegaría un pouquiño máis á realidade, fala da maior derrota para o bloque da esquerda dos últimos 50 anos e de que a dereita obtería máis de 200 escanos. Paula. Bueno, iso precisamente o que di Rufián, non? Que estamos ante a posibilidade de que haxa 200 escanos de PP Vox. Eu coincido totalmente con Pilar en que hai un desprestixio continuado do CIS. Non entendo como non se cambia a cociña, porque das 44 eleccións que houbo dende que Tezanos é presidente do CIS, en 43 delas se volveuse a repetir a tendencia tamén en Aragón, sobre representouse a esquerda, co cal hai algo que non está funcionando. Eu do CIS quedo con esa tendencia de Vox ao alza e tamén cos datos sobre os principais problemas dos españois. O principal, a vivenda, para máis dun 42% da poboación. Nesas enquisas tamén se fala das derrotas electorais de Extremadura e de Aragón. Súmanse unha longa listaxe de fracasos do Partido Socialista, que perdeu 20 das 26 citas electorais, Vieito. Sí, bueno, dende que Sánchez está ao fronte do PSOE, por exemplo, en Xerais, salvo as do ano 19, que as gañou daquela maneira, pero non gañou ningunha elección. Primeiro pasou dos 110 de Rubalcaba a 90 escanos, de 90 escanos a 84, despois no 2019 creo que acadou 123 ou así, e xa a partir de aí, de derrota en derrota, hasta manterse no goberno, que é unha cousa moi sorprendente que fala moito do momento actual. Quería dar dous datos do CIS. Un deles, hoxe publicamos en El Debate,
que os sociólogos de Target Point cos que traballamos nós colleron o que se chaman os microdatos, que sabes que teñen dereito, e a eles salíalles coa metodoloxía que traballan que o PP tiña casi que 3 puntos máis que o PSOE, cos microdatos do CIS. É dicir, que en realidad a cociña de dentro salía casi que un 13 puntos de diferencia entre o que pon Tezanos e o que en realidad os sociólogos ven cos microdatos, non? A min o CIS, efectivamente, entre que fai unha enquisa mensual, que era a primeira vez que se fai, e que despois pregunta cousas como as tendencias sexuais según a intención de voto, pois estou con Pilar. Non é o mellor momento nin do CIS, nin Tezanos vai rematar a súa carreira moi ben. Non sabemos tampouco se é o mellor momento de Felipe González con esas críticas ao núcleo duro de Pedro Sánchez nestes últimos días. O ministro Torres chegou a suxerirlle que marche do PSOE. Escoiten. Cuando tú ves a tu líder de tu partido fajándose con un rival y quieres que pierda el líder de tu partido, piensa que haces tú en ese partido, ¿no? Insistía o ministro Torres, es que estas eran as palabras de Rubalcaba, pero bueno, él aplicou unas a Felipe González. Hai risco de escisión, Iván? Home, risco, eu creo que Felipe González representase a sí mesmo, non? Si é certo que, bueno, hai certos críticos que poden coincidir máis con él, vesase paje con cadros con altas responsabilidades, pouco máis, pero a mí o que me chama, bueno, máis alá de que esta resposta eu creo que é un pouco coordinada, non? Non creo que un ministro saia a reprochar a un expresidente do teu partido si non ten o beneplácito da dirección, do secretario xeral, neste caso Pedro Sánchez. Co cal, bueno, eu creo que se entrevé que fan dano as súas palabras, representa todavía a un núcleo de votantes ou máis centrados, máis moderados, ou incluso por xeración, que tamén coinciden máis con Felipe González, pero a mí o que me chama realmente a atención de onde ven a polémica destas palabras xa non é tanto que dixese que votaría en blanco se presentaba Sánchez polo PSOE, senón esa naturalidade que ao fin e ao cabo acaba como medio defendendo un pacto PP-Vox. Eso sí que me chama a atención un expresidente do PSOE cando pon na mesma balanza, non? Ou incluso di que é pior pactar con Bildu que con Vox. Pero, bueno, eu creo que a reacción denota que fai dano, non? Vale, que te chama máis atención a ti, Pilar? As palabras de Felipe González ou a reacción do goberno? O sea, Felipe González es de otra época, evidentemente, pero es la mejor época del PSOE y la mejor época de España. Es el mejor presidente que ha tenido la democracia en España y, aunque no sea más que por eso, merece un respeto, sobre todo de la gente de su partido. Entonces, yo que pienso que efectivamente, y él lo debe pensar también, porque si nos damos cuenta, él ha estado mucho tiempo callado. Él ha tenido una vida internacional muy activa y no ha hecho ningún alarde de ello. Y ha sido mediador en cantidad de conflictos internacionales en estos últimos años, se ha entrevistado con gente importantísima, se le ha invitado a foros reducidos para hablar de los grandes problemas de Estado de diferentes países y lo ha hecho siempre sin afán de protagonismo. Sí. ¿Cuándo ha empezado a hablar? Cuando ha visto que su partido que ha perdido los principios. Ya no es un problema de que es otra época, pero los principios son siempre inamovibles en un partido, en un país o en nosotros mismos, ¿no? Y los ha perdido. También Rodríguez Ibarra, que nunca ha sido un hombre muy felipista, él era guerrista además, pero también ayer ha dicho lo mismo, ¿no? Dice, yo ha dado a entender que va a votar en blanco, como ha hecho Felipe González. Yo creo que Felipe González se sentía obligado a decir, miren ustedes, a mí esto no me gusta, y creo que esa es una lealtad hacia la gente de su partido que está absolutamente de desacuerdo con un gobierno tan corrupto como este, y él le ha dicho, mire usted, que no todo el mundo es igual, aquí estamos unos cuantos que defendemos otro PSOE. Todo isto chega nunha gran petición de autocrítica ao Partido Socialista. E todo isto chega despois das palabras do ministro tamén Óscar López, que cargou a un falecido, a Javier Lambán, con mal resultado electoral en Aragón. Todos escoitamos xa esas palabras, pero coido que non deben quedar no olvido.
que antes de la llegada de Pilar Alegría, el partido en Aragón, encabezado por el señor Lambán, que yo en su día tuve una excelente relación con él, pero lo digo desde el respeto, pero desde mi punto de vista, en lugar de hacer oposición, el señor Azcón se dedicó a hacer otra cosa. Por cierto, muchas veces con argumentos que eran de la derecha, por lo tanto también el PP no tenía un desgaste que tenía que haber tenido. Es mi opinión, yo respeto otras, lo digo con respeto. Digo con respeto, Paula. Desafortunadísimo, eu coido que foi desafortunadísimo este comentario de Óscar López, que quixo facer, agora que Óscar Puente está máis desaparecido nesa labor, non, de escudeiro de Sánchez, quixo sair el como escudeiro de Sánchez, porque hai que lembrar unha cousa. Claro que non, probablemente non foi un mal resultado de Pilar Alegría, foi dende logo un mal resultado de Pedro Sánchez, que apostou pola ministra para a convocatoria electoral en Aragón. Foi tan desafortunado que a propia ministra saiu a defender a Lambán e a desacreditar as palabras de López. Pero, bueno, eu creo que máis alá das declaracións, o que tamén reflicten é o problema que ten agora mesmo territorial o PSOE, o problema dun PSOE tamén que xa non está aliñado con Sánchez. Viamos efectivamente a Felipe González, que con todo o respeto na súa labor como presidente, creo que non é un referente do socialismo pos-15M, creo que esta etapa nova xa fora do bipartidismo e das maiorías absolutas non a soubo encaixar ben, pero sí reflicten todas estas declaracións un problema que ten Sánchez, que antes tiña un partido que estaba pechando filas con el e agora pois hai moitas críticas e ten unha crise fonda. Ten unha crise fonda de división de opinións tamén, porque Óscar López é que non se disculpou, é que incidiu nesas palabras, non, un día despois. Sí, por iso eu sí penso que Felipe González é un referente da democracia. Os que vivimos aqueles anos sabemos o importante que foi xogar, o que papel que xogou Adolfo Suárez, Leopoldo Calvo Sotelo, Felipe González, etc. Calvo Sotelo sempre decía o PSOE chegou ao poder porque nós fixemos o que había que facer, non? Iso é o que é un demócrata. É dicir, Felipe González tiña toda a razón cando decía, home, decir que non convocas as eleccións porque vai gañar a oposición, iso non é democrático. É que a democracia é votar, é a alternancia, é a soberanía da cidadanía, non é un señor que se pon ali esa ata ao poder e non ten nin orzamentos, nin ten nada, iso non é democracia. A democracia é un xogo libre dos cidadáns que lle otorgan a confianza a uns e outros. E, lóxicamente, eu, dende o meu punto de vista, Felipe González, como tamén outros persoeiros que viviron tanto a transición como a democracia, son referentes na democracia. A democracia non pode ser ni de dereitas ni de esquerdas, é de todo. Porque eu sempre digo, dereita e esquerda é unha palabra topográfica. Cadrou que uns estaban á dereita e outros á esquerda. Pero é topografía. Hai un principio xeral, unha corrente de valores que ten que ser consensuadas a ambos lados das orillas. E a preocupación que ten Felipe, e con el compartímola miles, eu diría milleiros de cidadáns, é que os consensos da democracia española están en perigo con este goberno e con este PSOE, que ten moi pouco que ver co PSOE que efectivamente coñecemos cando éramos máis novos, cando o vimos gobernar noutra etapa, etc. Un PSOE no que na executiva de Felipe estaba prohibido falar ben de Felipe. Só podías ir ali a facer unha crítica. E había unhas grandes correntes, en fin, Pilar, acordaraste cando todo... De feito, Felipe chega a convocar un congreso extraordinario porque un ala do seu partido era marxista e defendía o marxismo. E iso é un demócrata. Ora, a rematar botándolle a culpa aos mortos, sinxelamente. Eu que si non estou de acordo é que, claro, que Bildu son herdeiros dun grupo terrorista. E eu creo que hai unha gran diferencia entre o que pegaba o tiro na nuca e non o pegaba fai 50 anos, pegaba o moito do franquismo tamén, quero decir, Bildu é unha coalición de partidos na que porque hai unha gran diferencia entre non vou a ser eu que me queira caracterizar por un pouco simplista. Non, perdona un momento, Iván. Hai unha gran diferencia entre pegar un tiro na nuca a un cidadán a simpatizar con unha determinada ideoloxía, é dicir, Otegui estuvo no secuestro e no ametrallamento de un candidato, de un membro da UCD. Ata onde sei eu, ningún dos que están en Vox estiveron en nada deso.
é que non é o mesmo. É que a acción é unha cousa e a verba é outra. É que Otegi era un terrorista, estivo na cárcel como terrorista, e hai moitos de Bildu que foron terroristas. É que hai outros que non son. Con que haya un terrorista xa me chega. Bildu non é un partido... A señora... como se chama? A portavoz, que nunca me sai, que era xornalista. Esporúa. Esta señora suliñaba os que había que matar. Se iso vos parece moi ben, pues estamos en dous conceptos da vida democrática totalmente distintos. Totalmente distintos. Esta señora, o tormento que someteron a Ortega Lara de telo nun bulo, esta titulou no seu xornal Ortega Lara vuelve a la cárcel. Esa persona ten empatía. Imos falar agora da situación postelectoral despois de Extremadura e de Aragón. Son dous resultados que remataron, sí, coa vitoria do Partido Popular, pero non lle dá para gobernar. Entón, son dous escenarios similares, pero tamén ben diferentes se escenifican, porque o de Extremadura, sobre todo, non vai ser doado. Estamos, Iván, atisbando unha repetición electoral en xuño. Claro, creo que eso vai ser un pouco a clave, non? Porque ao fin e ao cabo é un ciclo electoral que se mezclan urnas con negociacións de goberno. Co cal aí os incentivos eu creo que se reducen no caso de Vox. A primeira cita que houve foi a de Extremadura e eu creo que se vai utilizar un pouco como carta para conseguir outros acordos, non? A nivel de Aragón, sobre todo, eu creo que tamén pola animadversión que hai casi personal, non? Entre Abascal e a señora Guardiola. O efecto que pode ter unha repetición electoral na madre de todas as eleccións, que será a de Andalucía, veremos, pero bueno, hasta ahora vese que a Vox nada lle repercute negativamente, pode ser que incluso mellor hasta penalice máis a quen forzou ese adianto electoral. Polo de agora, Núñez Feijóo que manda un aviso a Guardiola, a unidade e a concordia. Escoitamos. No podemos permitir que fallen los partidos. Nuestra obligación es ordenar la mayoría de cambio que ha salido de las urnas y no fracturarlo. Bueno, descartamos, Pilar, que Vox finalmente se absteña, ¿no? Vamos a ver, yo no sé si se va a abstener o no se va a abstener. Lo que yo veo es una falta absoluta de madurez por parte de alguna serie de políticos actuales, ¿no? Lo que está haciendo Guardiola me parece infumable. Pero también otros personajes de la política actual y de diferentes partidos. Cuando tú entras en una negociación tan importante como formar gobierno, la experiencia y la madurez, la cabecita, te dice que hay que hacerlo con discreción. O sea, yo estoy harta de ver en esta España actual de políticos que no saben de política ni saben de comportamiento político, que tienen que negociar algo importante y lo primero que dicen es, pues yo voy a ir a la mesa de negociación y voy a pedir esto y esto y esto y esto, y si no se van a enterar. O sea, muy infantil, ¿no? Todo. No, sí, es que falta experiencia, falta madurez, falta sentido de Estado. Entonces, lo que ha hecho Guardiola no hay por dónde cogerlo. Pero por Vox te pasa exactamente lo mismo. O sea, Guardiola dice, pues no voy a negociar nunca porque estos señores me caen mal. Y entonces dicen los otros, pues yo te voy a pedir informativos de televisión autonómica y una vicepresidencia y 2 consejerías. Eso es de patio de colegio. O sea, ¿dónde están los políticos en España? En los diferentes partidos. Entonces, a mí siento una vergüenza infinita, por no decir una rabia infinita. No nos merecemos estos políticos, o estos políticos que tienen que negociar. Sí. Mazón, por lo menos de momento, ha dicho, sí, estoy negociando y ya veremos. Azcón, perdón, ¿no? ¿qué he dicho? Mazón. No, Mazón, ya es que ya no está en esto. Pero es que esto es que no es la primera vez que ocurre. Es que hace varios años que cada vez que hay que negociar algo, lo primero que dicen es, rueda de prensa, voy a contar qué voy a pedir. Claro. Pero tú estás aquí, oye, un respeto. Claro, dicía agora Pilar, Azcón tendeu a man os de Abascal, eles polo de agora pois non a retiraron, non? Efectivamente, a situación é bastante distinta en Aragón que en Extremadura. En Extremadura, porque Guardiola ten unha relación moi complicada, non, con Abascal, e de feito, bueno, a actitude de Guardiola sempre foi de non, eu quero gobernar en solitario, tivo que tragarse as súas palabras no ano 2023, pero eu creo
que PP e Vox están condenados a entenderse. Non vexo un adianto electoral, non sei que pasará, pero non o vexo, porque con que credenciais te presentas ás eleccións xerais? Creo que ten que haber algún tipo de acordo e que haberá algún tipo de negociación na que finalmente Vox rebaixe, porque tamén o que amos a Vox, amosou xa que non ten grande querencia polos gobernos autonómicos. Eu sego sen entender que sexa unha formación política que se presenta ás autonómicas cando quere cargarse o estado das autonomías, pero a xente os vota, a xente vota sempre a Abascal, da igual cal sexa a elección e o candidato, que a quen votan é a Abascal, e ademais están arrasando, co cal algo están facendo que está chegando, están tocando esa tecla que non tocan o resto dos partidos. E o PP, dende logo, arrastrando no seu discurso, etc. Pero Vox ten que entender o que é un goberno de coalición. Ti non podes chegar e dicir quero a vicepresidencia, 4 consellerías e ademais que me prometas que vas a asumir todo o meu programa político. Así non se negocia. Efectivamente, hai moita declaración pública. Escoitábamos Antonte ou onte a mañá a Guardiola falar de que o seu feminismo era o mesmo feminismo que o de Vox. Cando hai un tempo falabas do machirulo que era Abascal e que non querías saber nada deles, etc. Eu non sei se a cidadanía entende isto, e dende logo as urnas non amosaron que estea entendendo isto. Que está pasando, Bieito, porque hai tal diferencia entre Aragón e Extremadura sendo resultados tan similares? Bueno, eu creo que ten moito que ver ca personalidade dos protagonistas, non? A mí pareceme que, efectivamente, eu creo que hai tres ideas para mí moi importantes. A primeira, hai un gran corrimento á dereita en toda Europa, eu diría en todo o Occidente. É dicir, hai un hartazgo, un cansancio de toda esa política de esquerdas que foi moi intrusiva incluso nas vidas privadas das persoas, non? E hai un cansancio. Ese paradigma cansou moito a moita xente. Ese é o primeiro aspecto. O segundo aspecto é que Vox, que efectivamente está medrando moito nas eleccións, pero todavía non é a primeira forza da dereita. E iso parece que é o que quere ser. En realidad, quere superar o Partido Popular, pero para iso está esperando o ano 31. Entonces, ese concepto que di Vox de que está aquí para amañarlle os problemas aos españois non é certo. Vox tense que plantear seriamente que quere facer. É dicir, porque efectivamente o PP di, oiga, temos que facer unha coalición, como decía Paula, están condenados a entenderse. Pero eu creo que teñen pouco interés os de Vox en entenderse. máis alá dos erros ou da falta de pericia negociadora da señora Guardiola en Extremadura. Que lle pasa a Azcón? Azcón teno moi claro e, ademais, no Lasco, o candidato de Vox en Zaragoza, xa era vicepresidente antes. E cando a dirección de Vox lle dixo que tiña que deixar de ser vicepresidente, levouse un gran disgusto. Hai unhas grabacións nas que el, e máis a súa xefa de gabinete, pero estes que fan, pero que fan? E o mesmo pasou en Baleares, en Valencia, en todos aqueles sitios donde en Valladolid non querían, os de Vox que estiñan as consellerías, non querían deixar o goberno. Entón, o problema de Vox, dentro do meu punto de vista, é que, ao mellor, moitos plantexamentos ou algúns plantexamentos lle poden resultar atractivos a unha parte da sociedade, pero moito me temo que a dirección de Vox está noutra cousa que non é o pacto nin a solución dos problemas dos españois. Pilar, que quería apuntar. Es que la dirección de Vox, a lo mejor me equivoco, pero es lo que siento y lo que me transmiten. No quiere gobernar. Claro. Es que le va de cine sin gobernar. La prueba es que ha deshecho gobiernos a golpe de torneta de bambú, que es la sede de ellos, es decir, se rompen los gobiernos autonómicos donde estaban, en algunos de ellos estaban bien y haciendo cosas, les dijeron fuera. ¿Por qué? Porque les va muy bien sin gobernar, no asumen ninguna responsabilidad. Me parece en el fondo que es un partido profundamente cobarde, pero le está yendo muy bien la estrategia. Pero eso te demuestra también la falta de madurez del sabio, supuestamente sabio pueblo español. Están votando una serie de gente de un partido que no ha gobernado nunca porque no le da la gana de gobernar, no quiere gobernar. E agora temos, ademais, os novos comicios, os comicios de Castela e León en nada, o 15 de marzo. Pois consolidarase esa suba de Vox, todo apunta a iso, non? Sí, a parte de Castilla e León é onde xa obtiveron, creo
creo que os seus mellores resultados autonómicos, non? Nas anteriores. Aquí danse un cóctel que é tremendo, non? Máis alá desta tendencia que ten ascendente Vox, como dicía Vieito tamén este clima xa casi en Occidente en xeral, e logo Castilla e León, onde, bueno, pues hai un presidente, eu creo que bastante débil, foi dos primeiros que houve un vicepresidente de Vox, e onde a barreira esa psicolóxica do 20% estaba aí co cal. Se a medio plazo, que Vieito non o dicía así directamente, se a medio plazo o objetivo de Vox é ser a forza hexemónica da dereita, non nos presentes así, bueno, poden caer no erro, non, o síndrome Rivera, non, de forzar repeticións electorais porque ves aí unha tendencia e logo pinchase o globo. Claro, pero cal é a situación en Castilla e León? Que se pode dar a circunstancia, veremos un pouco as enquisas, pero PP, PSOE, Vox, uns porcentajes bastante cercanos uns aos outros. Co cal, aquí, Vox terá que facer cálculos de se fai unha aposta ao doble, a todo nada, ou realmente lle sirve para que as súas expectativas sexan de acordos electorais, pois subir tamén un pouco o listón. María, e logo vai Paula, verdad, que querías falar tamén. Cando de aquí somos máis veteranos, co aire de nostalgia que empezamos lembrando a Felipe González, a min gustaba máis o bipartidismo. Funcionáballe moi ben a España, iba moi ben a España co bipartidismo. E agora, pois, hai o que hai, en fin, é a sociedade libre que decide. Pero mira, Estados Unidos é a mellor democracia, digamos, do mundo. É democracia dende que naceu, e foi democracia todo o tempo, e, oye, republicanos, demócratas, republicanos, e aí están un país que cando entras ali a profundizar como é o armazón do Estado, daste conta que é un país moi serio. Paula, un apuntamento final. Bipartidismo con nacionalismos periféricos, non? Que era o sistema que tiñamos. Non, estaba lembrando que efectivamente o resultado de Castela e León foi o principio do fin de Pablo Casado, que non sei xa se nos lembramos de Pablo Casado, pero durou creo que 5 días que despois daquelas eleccións. Efectivamente, en Castela e León vai seguir o calvario para a esquerda, o calvario para o PSOE, pero sobre todo tamén, aquí, neste caso, creo que a esquerda federal, non, a esquerda do PSOE, vai quedar fora, porque eles insisten en presentarse en listas separadas, non teñen ningunha forza, ningunha implantación territorial, bueno, Esquerda Unida un pouquiño máis, pero ainda así Podemos vai por un lado, Esquerda Unida é ese partido que se chama Movemento Sumar con eles. Eu creo que estas eleccións van a reflectir a tendencia que estamos vendo nestes comicios. Bene, pois xa que abriche ese melón, imos coa esquerda, cos movementos da esquerda, porque o sábado vai nacer un novo proxecto político con Sumar, con Máis Madrid, con Esquerda Unida, con Comuns. Parece que non con Podemos. Por que non con Podemos? Non hai cabida para Podemos. Pregúntales a ellos. Me da a impresión de que a Sumar, a Yolanda, fundamentalmente, que debe estar en este momento sin saber qué es de su vida, porque no la quieren en el partido, en el grupo. Sí. Ella quiere continuar, pero hace como que no. O sea, esto está un teatro tremendo, ¿no? Y Pablo Iglesias, pues hace mucho tiempo que va por libre, pero sin dejar de querer influir en todas las decisiones que se toman dentro de Podemos. Entonces yo no sé qué va a pasar ahí, porque además cada día haces la lista y no te salen los mismos partidos que te dicen el día anterior que iban a formar parte. Ahora, esto es un espectáculo, ¿no? Porque si echamos un poco la moviola atrás y vemos la presentación de Sumar, eran 20 y tantos partidos, se han ido yendo todos y ahora quiere repetir lo mismo con los que se fueron. Es decir, que tienes todas las garantías de que vuelve a haber una explosión interna, porque bueno, están demostrando que desde el minuto 2, no desde el 1, empezaron a producirse disidencias ahí y malos rollos, como se dice vulgarmente. Aquello es un partido, vamos, empezando por con qué... cómo te hablan de la propia líder, que era Yolanda Díaz, que con desprecio, con risas, se burlaban de ella.
hemos tenido que poner bastante sensatez los periodistas para hablar de Yolanda Díaz, y sabéis que no es santo de mi devoción, pero claro, ante las barbaridades que decían de ella sus propios dirigentes de Sumar, pues dices, hombre, pobre, es que te daba pena, porque es que... Só temos unha data que o sábado non sabemos quen vai conformar esta formación aínda a día de hoxe e tampouco quen a vai liderar, porque Esquerda Unida xa amosou o seu rexeitamento, como ben dicía Pilar, a Yolanda Díaz, pero que non sabemos se ela vai ir ao choque ou vai deixar pasar a oportunidade. Eu creo que terá que calibrar un pouco apoios. Creo que non soamente en Sumar, creo que tamén por a un oído o que pensen saia do seu socio maioritario de goberno que o PSOE, co que se aspira a revalidar un goberno de coalición progresista. Eu sí creo que tampouco é cuestión de fundir liderados cada legislatura, pero os datos as enquisas aí están, a caída crónica de Sumar nas enquisas é evidente, a caída crónica de Yolanda Díaz na valoración pública tamén é evidente, desde que comezamos esta legislatura, comenzando polo primeiro ciclo electoral de galegas, vascas e catalanas, o peso electoral de Sumar é prácticamente anecdótico. Co cal, non sei se todo é culpa dos liderados, pero eu creo que neste contexto, nesta política de tanta visibilidade, de tanta hiperliderazgos, eu creo que sí son importantes. Creo que aí sí que deberían de facer unha reflexión. E logo introducimos tamén a outra personaxe nova, a Gabriel Rufián, que mañá vai presentar, non sabemos moi ben o que, pero vai presentar un independentista salvando a España, Bieito. Bueno, a mí non me parece mal, vamos a ver, eu sempre defendín que os vascos e os catalanes dos partidos nacionalistas se comprometeran no goberno de España e na dirección de España. A mí pásame máis que eu, Rufián e Ábalos son dos persoeiros que eu iría encantado de cañas con eles, porque son simpáticos, non? Que pague algún deles, porque con algún é complicado seguir o ritmo, non? Pero o que vou é que a mí me parece que efectivamente en España ese frente amplio que queren facer da extrema esquerda non ten moitos votos. Preguntabas por Podemos. Podemos é que se convirtiu nunha finca particularísima do matrimonio Iglesias. É dicir, pois hai unha serie de persoeiros que os acompañan, pero claro, e esa finca particular de Iglesias pois ten moitas contradicións que poden parecer demagoxa, pero non son demagoxa, calan moito na sociedade. O feito de que viva nunha casa extraordinaria, nunha residencia nas aforas de Madrid, mandar os nenos a un colexio privado e cobrar os 100 e pico mil euros, que a mí todo eso me parece moi ben. O que non entendo é por que o criticaba, por que decía que él nunca faría eso. E esas cousas, curiosamente, no seu electorado, sí funcionan moito. É dicir, engañáchenos, dixeches que ibas a facer todas estas cousas, e a nada que tiveches a primeira oportunidade, mandas aos nenos a un colexio privado. O sea, que resulta que os públicos non valen. E iso, eu creo que Podemos, efectivamente, ten un futuro moi malo. Eu creo que non sei canto aguantará, que eleccións, pero vai aguantar moi pouco. E xa, no outro bando, pois é que o Partido Comunista, históricamente, tivo aí uns resultados que 1,5 millón, 2 millóns, pero non hai máis. Estamos nun país de casi 50 millóns de persoas e a extrema esquerda nunca foi unha oferta moi atractiva. Paula Chouza segue a diario a Sumar. Como se está vivindo dentro, no seo do partido, todo isto? Bueno, eu creo que ninguén contaba coa proposta de Gabriel Rufián con que ia contraprogramar o acto que xa tiñan axendado o día 21, aínda que non se fixera antes público. Por moito que poida parecer o contrario, non? Que eles apuraron porque Rufián puxo a data. En realidade, parece que foi o contrario. A ver, eu creo que Rufián o que pon en riba da mesa é unha pregunta. Que facemos? Que facemos ante o auxe desta xente? A esquerda ata hai unha semana estaba morta. Non existía, nin debatíamos sobre ela porque era irrelevante, leva tempo sendo irrelevante, porque o goberno non saca nada adiante, se tumbou a reducción da xornada laboral e, polo tanto, eles estaban cun papel moi secundario dentro do goberno e fora, pois non había máis expectativa. Eu creo que aquí hai un ánimo de
levantar o electorado, o potencial electorado que teñen tanto as esquerdas nacionalistas como as esquerdas federais ou confederais e algúns partidos de corte autonómico que tampouco son 100% nacionalistas, como pode ser Xunta Aragonesista, que sí hai un aragonesismo, etc. MES, estamos falando de Compromís. Bueno, o que hai, por un lado, é un desexo de, veña, imos facer algo, estamos aquí, etc. Está moi ben que Rufián anime os seus, que o BNG arrime os seus, que Bildu arrime os seus, funcionaría unha lista conxunta? Probablemente non, porque operarían os vetos cruzados. Xente que nunca vai votar a Gabriel Rufián porque non lle representa e porque sempre votou contra outra opción, por exemplo, en Cataluña, e xente que non votaría nunca a Bildu votando a Esquerda Unida, precisamente polo pasado que ten cada un e a súa traxectoria histórica. Dito isto, sobre o liderado de Yolanda Díaz, eu teño a intuición de que ela ten perfectamente decidido o seu futuro. Outra cousa... Que pasa por? Eso só sabe ela, pero outra cousa é que esta sexa a semana para falar diso. Faga o que faga o sábado vai ser noticia. Saberemos antes se vai ou non vai o acto do sábado. Pero faga o que faga, efectivamente xa vai ser suficiente noticia. E se aínda por riba anuncia algo antes, creo eu que eclipsa calquera nova que poida haber nese ámbito da esquerda. O que vai pasar o sábado, simplemente uns partidos que se poñen diante da cidadanía e lles din imos traballar xuntos, porque o 23 de xullo de 2023 chegaron a un acordo o límite do prazo e non traballaran nunca xuntos, non fixeran nada xuntos previamente, porque ali o que operou sobre todo foi este proceso de escoita de Yolanda Díaz coa cidadanía, sen estructura por debaixo. Certo que había organizacións que xa estaban dando un respaldo, pero non había nada organizado como tal, e se lles dixo as organizacións que les ían despois, que era o momento da cidadanía. Bueno, agora é todo o contrario, son os partidiños, non, que dicía ela, os que toman, digamos, o protagonismo, a militancia, etc., e queren construir un proxecto para que precisamente non pase o que está a pasar e o que pasou con Pablo Iglesias, con Albert Rivera... Vale, precisamente sobre isto falou hoxe Patxi López, porque non sabemos si será Yolanda, si será Rufián ou que, pero preguntaron ya el no Congreso, escoiten. A nosotros nos parece bien todo lo que sea poder organizar a la izquierda, que está a la izquierda del Partido Socialista, que aglutine ese espacio, que aglutine ese mundo, que lo aglutine electoralmente también, porque luego será más fácil tender un puente, iniciar un diálogo, tener acuerdos para evitar gobiernos de derechas en este país. Bueno, en marcha. A eles dalle igual que sexa un, que sexa outro, pero venlles ven que a esquerda do Partido Socialista se aglutine para loitar contra a dereita. O eslogan xa está manido. Sigue funcionando de loitar contra a dereita, Pilar? No. Bueno, pasa que hemos entrado en una dinámica que todo está en clave electoral y estamos viendo un espectáculo bastante demencial. Bastante demencial. Pues eso, ahora de repente aparece Rufián, que bueno, Rufián tiene un componente sentimental en todo lo que está pasando. Se enamora de la jefa de comunicación del PNV, se casa con ella, deciden vivir en Madrid y entonces se cambia todo su esquema. Se cambia todo, porque él ya no quiere ser alcalde de Santa Coloma, que es donde le dice el partido que tiene que estar, entonces renuncia. Claro. El factor humano. Bueno, claro, por eso te digo que es que el factor humano es el amor en este caso, que es mucho más romántico que la novela de Graham Greene, que le murió todos hace muchos años, ¿no? Pero entonces ahora se ha convertido en un patriota, un independentista catalán que está encantado de vivir en España, además lo dice él, y callejea por Madrid y se encuentra encantado. Y tiene mucho que ver con todo lo que está pasando, es decir, Rufián monta esta historia pues porque en su partido le quiere poquito, por no decir que le quiere nada, y entonces monta esto con los nacionalistas y con los independentistas, entonces revoluciona el otro ala que es todo lo de Yolanda Díaz. Claro, todo esto es un espectáculo tremendo. Y si a eso le añades que estamos en periodo electoral, tú mismo lo acabas de decir, Paula, ¿no? Que estamos en este momento, todo tiene clave electoral, todo, absolutamente todo. Pues es muy de locos. Lo que ha pasado hoy en el Consejo de Ministros es absolutamente... es chusco que se presente un anteproyecto de ley contra la corrupción
el gobierno de Pedro Sánchez Sí. es para llevarse las manos a la cabeza. 7 meses despois de telo anunciado, un ano despois de Coldo, bueno, en fin. Pero vamos, sí. y cuando faltan 3 semanas para unas nuevas elecciones. Es que todo lo que está pasando, si tú no lo haces con la lectura de a ver qué quiere aprovechar este tío en los próximos días, pues claro, que Pedro Sánchez presente y su equipo una ley anticorrupción, isto es de tebeo. Imos ir agora outra vez ao Congreso, porque esta mesma tarde hai pleno. Hoxe o protagonista era o Burca. Por qué? Por unha proposición de lei de Vox, que en principio ia ser apoiada pois por Vox, polo PP, e entendíase que por Junts, porque eles din Burca non, pero Vox tampouco. Entón, votaron que non. Por qué? Porque teñen a súa propia proposta. Aí estamos vendo nas imaxes o que está a acontecer agora mesmo no Congreso dos Deputados. Iván, que opinión che merece todo isto entrando na lei, aínda que sexa polo miúdo, porque únicamente poderemos dar un par de titulares, Sí. e tamén neste xiro radical de Junts de última hora? Sí, a ver, eu creo que, bueno, para empezar, eu creo que se están buscando problemas onde non os hai. Mais alá deso, xa o que o xogo político, vimos de aprobar unha lei de multirreincidencia Sí. que era unha reivindicación tanto de Vox como de PP, casi que histórica e que comparten incluso os socialistas en Cataluña, porque hai unha problemática un pouco máis evidente, etc. Esa lei aprobouse con votos completamente transversais, aparte de que desbloqueou o PSOE, votou unha... Bueno, toda a dereita e o PSOE. Votou no PSOE e astivos Esquerra Republicana, astivos en esa lei que supuestamente era unha bandeira de Alianza Catalana, xa nin sequera de Junts. Que creo que pasa aquí? Bueno, pois hai que ir un pasiño máis alo. Si esta bandeira non a podo capitalizar eu, porque transversalmente se vota no Congreso, pois vamos ir un paso máis alá a ver algo no que poidamos romper un pouco esas dinámicas de voto e si poida capitalizar eu. Co cal, pois, dase a paradoxa de que Vox presenta unha, Junts intenta explicar por que vota non, pero que presenta a súa propia, etc. Eu creo que, bueno, cada un intenta mostrar o seu electorado que defenden esa bandeira. Eu creo que sobreactuando, porque non creo que en España falábamos antes das problemáticas do CIS, non? Nos 50 primeiros eu creo que hai outras cuestións que os españoles lle preocupan bastante máis que isto. Vieito, coido que non pensas o mesmo, non? No, vamos a ver, eu é que o Burca me parece que non é unha cuestión religiosa, é unha imposición ás mulleres, é dicir, eu considero as mulleres de un segundo nivel. E chame moito a atención que a esquerda, mal chamada progresista, porque claro, a min que a esquerda, sobre todo a actual de España, diga que é progresista, o progreso no que é tamén meu, e eu non me considero, en este caso, coincidindo neso. Para min é unha cuestión, insisto, de falta de respeto á muller. Por qué? Porque ademais non existe, teño aquí escrito, dito por un experto marroquí, pero experto no Islam. Non existe ninguna aleya ni máxima do profeta que recomende ou obrigue a dita indumentaria. Si fose así, todos os países musulmanes terían obligado e imposto esta. É simplemente unha forma de humillar á muller. E como me decía él tamén, e ten razón, os da esquerda, cando están intentando defender eso, en realidad están tratando de apoiar a quenes lles gusta impoñerlle eso á muller. É dicir, non é un tema religioso, é un tema de desprecio á condición femenina. E iso, nun país como o noso, como en Europa, non é dicir, se eu recibo cartas do Ministerio de Igualdade porque non sei que rapaz nun artigo, nunha información, non empregou adecuadamente unha expresión, como é que esa sensibilidade non se mostra na humillación a unha muller que non se lle deixa ter? Porque se ti lle preguntas de verdad a inmensa maioría desas mulleres, claro que queren ir normalmente. E ti pensas que as nenas que van aos colexios a partir de que teñen a menstruación e teñen que levar o pano, non lles gustaría ir como o resto das compañeiras? Por suposto. Sigo pola orde, logo pasamos por aquí. Paula. Sí, completamente de acordo. Eu
coido que o uso do burka é unha cuestión, vamos, que atenta contra a dignidade e os dereitos da muller. Completamente de acordo, por iso creo que non é un debate de dereitas e esquerdas. Estaba vendo hoxe, non, como foi o tema en Francia hai 15 anos. É certo que saiu cun goberno de centro-dereita, coa meirande parte dos socialistas e os comunistas que non participan na votación, pero un senador como Jean-Luc Mélenchon, hoxe referente da esquerda española, votou a favor, inda que logo é certo que ten matizado a súa posición. Eu o que coido é que hoxe este debate plantexado así por Vox é unha forma de afondar, digamos, nese discurso xenófobo e racista e entrar nese marco, que creo que é o que non fixo hoxe a maioría de investidura, incluído Junts, que sempre acaba sorprendendo coas súas decisións, se les din que van a presentar a súa proposta. A ver como entende o seu electorado. Eu non sei se atenta como razona e razonou tamén no seu día o Supremo cando tumbou a ordenanza local, creo que foi de Lleida, no ano 2010, non sei se atenta contra a liberdade religiosa, se supón unha discriminación. Quizáis a discriminación maior é a outra. Eu non teño problemas en que entremos a reformar a Constitución, se fai falla, e a debatir efectivamente, porque creo que é un debate de país, pero un debate que non pode estar enmarcado nin dirixido baixo os argumentos de Vox. Pilar Cernuda. Bueno, primero creo que hay que insistir en que no es lo mismo el niqab que el burka. Porque el burka... No, claro, pero es que hay que hacer... Peor, sí. Claro, porque el niqab, no lo hemos nombrado, pero es que la gente... No, bueno, claro, son as dúas prendas, claro, non es que con el niqab vas completamente cubierta, pero la cara la ves. Y lo otro es que eres... Solo os ollos, no niqab son os ollos. Y puedes tenerlo también entero, ¿eh? ¿Ah, sí? También, sí. E outro ten a también, red, pues, ¿no? lo único que pasa es que tienes que tener todo de negro y hasta el suelo y tal. Y luego hay los del pañuelo pero es que lo otro no eres nada, eres una figura que además acabas teniendo problemas de la vista porque es como una tela con una rejilla. Y eso es lo que me parece mucho más degradante todavía, porque no eres nada. No eres nada, puede haber un hombre dentro de eso. De hecho, una de las razones por las que se prohíbe el niqab en muchos países es por seguridad, porque tú no tienes posibilidad de saber qué hay debajo. Segundo, lo que tú dices, lo de la religión, efectivamente, no hay nada en el Corán ni en ninguno de los libros de la religión musulmana en que te obligue a que la mujer vaya cubierta entera, para nada. Eso es una interpretación absolutamente radical y extremista de los que son más pata negra y que te dicen que estas cosas que hay de respetar a las mujeres y que supeditadas al hombre, eso sí, pues eso creen que tiene que ir en segundo plano. A mí me parece y luego hay que saber un poco también cómo funciona en estos países musulmanes respecto a la mujer. Bueno, sabemos todos que son de segunda categoría y todo eso, pero sin embargo, por ejemplo, hay universidades en países musulmanes en los que no se permite que la mujer vaya con burka, ni con niqab tampoco. No. Y de hecho, en Turquía fue el primer país musulmán, con mayoría musulmana, pero era laico, a través de Atatürk, el primer presidente demócrata que tuvo. Y cuando llegó Erdogan, se encontró con que a las mujeres no se les permitía en algunas universidades turcas ir con veladas. Y él tenía mujeres cercanas a su familia que eran muy religiosas y las mandaron a estudiar a Estados Unidos, que sí había universidades en que se permitía ir con el burka, no, pero con el niqab. Y entonces él lo que hizo fue cambiar la lei para que claro. Dentro do respeto á muller, que é unha batalla que se deu en todo o Occidente, en Marruecos, que o temos aí ao lado, temos a 14 kilómetros, a muller non pode heredar. Eu coñezo un caso dun matrimonio marroquí, bueno, a nai é española, o pai é marroquí, ten dúas fillas, e o gran problema que ten este home é que está intentando a ver como lle pode deixar as danza ás súas fillas, pero sin que a lei e incluso os propios primos. Os primos varóns teñen dereito. Entonces, aquí en este país eso non podían ter contas abertas no franquismo. Eu lembro que a miña nai tiña unha conta aberta no franquismo. Que tremendo. Y la mía, pero que permiso del marido. Exacto, pero o que é tremendo é que agora, en un país que está aí ao lado,
e que co que temos unhas relacións extraordinarias, as mulleres non poden heredar. Dende logo é un debate de moito calado do que seguiremos falando, porque hoxe era únicamente un apuntamento precisamente por esa proposición de lei de Vox. Veña, marchamos aos tribunais, porque a pasada semana vimos unha imaxe que era impensable hai agora 2 anos. O comisionista da trama, Víctor de Aldama, o exministro de Transportes, José Luis Ábalos, e a súa man dereita, Koldo García, xuntos nunha mesma habitación, xuntos sentado no banco dos acusados. Un titular, Iván, sobre o que viche aquel día, o que sentiche, porque creo que foron unhas imaxes que non nos deixaron indiferentes a ninguén. A imaxe é superpotente, non? É casi como cando iba no furgón entrando ao cárcere, non? É moi chamativa. Pero a min sí que me chama moito tamén a atención as diferencias que hai, non? Entre o corrupto e o corruptor a hora das penas, non? Digo eu, que igual hai outros delitos, non, de malversación que suman, non, Ábalos e Koldo, pero bueno, 7 anos por un lado e 24 por outro, chámame aí moito a atención. Eu creo que tamén un pouco hai, que parece unha película aquí de gángsters, non? Esas rencillas, esas miradas que teñen entre eles, eu creo que moito vai de aí a ver quen está cantando e quen está intentando pactar, non? Ca Fiscalía Anticorrupción. Víctor de Aldama moitísimo máis tranquilo, Koldo García tapándose cunha prenda de roupa porque pensaba que as cámaras estaban nun lado cando tiña unha cámara na fronte, José Luis Ábalos absolutamente abatido. Sí, hay mucha hipocresía en todo eso, ¿no? Y bueno, hay gente que está pactando, empezando por Aldama. Aldama estuvo en prisión y salió con la promesa de que iba a colaborar con la policía, con las investigaciones e incluso dando información que se han publicado en todas partes, ¿no? Aquí nos esperan meses verdaderamente entretenidos, sobre todo en el peor sentido de la palabra, porque son personas muy importantes y relacionadas con el gobierno, pues que bueno, que estaban haciendo fechorías. Yo no sé si son delitos o no, pero fechorías desde luego. Y vamos a ver cómo acaba todo esto, pero y además no son los únicos y hay gente, nos consta, muy preocupada con lo que pueden contar, porque esto va a la línea... Está comenzando agora. Esto va contra la línea de flotación del gobierno del PSOE actual. Non sei se vos pasou a vos, a min, cando vin esa imaxe, creo que Ábalos foi consciente do que tiña por diante a partir de agora. Creo que é a primeira vez que o vexo dun xeito tan abatido. Bueno, leva xa uns 2 meses en prisión provisional, entendo que iso cambia o humor de calquera persoa. En todo caso, eu creo que por un lado, como dicía Iván, non, a diferencia que hai entre o corruptor e o corrompido, compre que haxa unha reforma, eu creo que sexa moito máis dura cos que cometen o delito e incitan o delito, vamos. E tamén unha reforma cos aforamentos para impedir que a xente que estea envolta en casos de corrupción utilicen o seu escano como utilizou Ábalos e a súa defensa para retrasar todo o posible o xuizo. E agora queren que vaya outra vez a Audiencia Nacional, de novo, para sair do cárcere e para gañar tempo, que é o único que poden facer, eu creo, neste caso. Xa que falábamos antes da dignidade das mulleres e tamén de determinados persoeiros, eu difiro aquí con Bieito, eu non iría de cañas cunha persoa que falou das mulleres como falou o señor Ábalos. É unha forma de falar, pero non... Bieito. Pero que non me simpatiza o persoaxe, quero dicir. Resultaban simpáticos nesa distancia, pero bueno... Teremos Por exemplo, non crucei ninguna palabra, pero é unha forma de... Teremos ese xuizo en abril, será ben diferente o xeito de que cada un deles entre o Supremo, uns trasladados dende o cárcere, outro pois dende a súa casa, non? Eu no caso de Ábalos, por responderlle a Paula, foi un persoeiro que o Grupo Socialista e o Goberno lle adicou 2 minutos de aplausos no Congreso dos Diputados cando se empezaban a decir esas cousas, non? Sí. E máis decía que era feminista porque era socialista.
Como que nese ten campo. fillos, non? Eu teño fillas, son Eu tamén teño fillas. No, pero que ese argumento, non? Claro, Eu claro. son pai, como non vou ser feminista? Algún apuntamento sobre isto ou cambio radicalmente de tema? Sobre... Ábalos e Coldo? No, Nada? xa está dito. Veña, pois temos que agardar ata abril. Teñen razón, Paula, que hai que modificar a lei, pero é certo que, por exemplo, a lei de concursos de acceso ás grandes obras tamén ten que ter un nivel de transparencia que non o hai. É dicir, hai moitos empresarios, sobre todo medianos e pequenos, que non teñen máis vía que a vía absolutamente perversa de chegar a un acordo monetario con, sobre todo os máis pequenos e os medianos. É dicir, que se estipulaba, con todos os gobernos, eu diría, que para chegar a unha obra pois hai camiños non santos aos que hai que acudir, non? Hoxe tivemos no Congreso dos Deputados unha xornada especial a homenaxe á Constitución, a nosa Carta Magna, presidido un acto polos reis, tamén con Felipe González, tamén que o vimos, con diferentes ausencias. Quero que escoitemos, antes de nada, Felipe González, porque todos os micros e todas as cámaras estaban a buscalo a él por ese voto en branco que dixo do Partido Socialista. Que é o que dixo hoxe? Escoiten. En 23 voté la oferta que se hizo, otra cosa es lo que se cumplió. Que se fixo, outra cousa foi a que se cumpliu. Un titular sobre a mañá de hoxe, con esas presenzas, esas ausencias e o contido en sí de todo isto. Bueno, saudo frío, protocolario, non quedaba máis remedio, aí estaba un pouco o morbo. Ao final creo que acudiu a andar, non? Porque en principio por a senda creo que non tiñan, aínda que creo que se olvidaron os reis del no discurso. Pero, bueno, volvo ao co que comezábamos, co tema da enquisa do CIS. É a Constitución máis lonxeva, pero a día de hoxe tamén é a que será menos confianza entre a cidadanía. Eu creo que antes hai un 80 e pico % que creía que se debía reformar. Eu non vou tan alá, creo que unha boa Constitución, pero hai que cumplila. Hai artigos como da vivenda, que se asegura unha vivenda digna, incluso que as entidades públicas eviten a especulación e non se cumple. Vale, Pilar, un titular. Tenemos un minutiño de pico. Vamos a ver, ¿por qué se ha hecho esto? Porque no se ha hecho en la fecha que se cumplía que era efectivamente la Constitución más longeva. Faltaban 3 o 4 semanas para que se cumpliera. Cuando tú haces una cosa porque a partir de tal día somos la Constitución más grande de la historia de España, tiene que ser ese día, no 4 semanas antes. Entonces, hay un tinte electoralista ahí que a mí, vamos, sin ninguna duda. Las invitaciones se cursaron, algunas el viernes pasado. Por eso hubo ausencias de gente importante que tenía compromisos. Todo se ha hecho con algún sentido, todos hemos ido a este tipo de cosas y te invitan un mes antes. Sí. Y además la fecha, es absurdo. Non adiantada, non? Paula. 3 detalles rápidos. Hai que coidar a Constitución no artigo 47, como dicía Iván, para que teñamos acceso a esa vivenda digna. Non hai que ter medo a reformala, xa que é a máis lonxeva. A ausencia dos partidos nacionalistas que consideran que esta Constitución consagrou un sistema moi centralista. Vale. Vieito. A democracia e o goberno das maiorías, os nacionalistas, dende os anos 80, só os representan o 9% dos votos dos cidadáns españois. 9%. É dicir, hai un 91% que non está con o nacionalismo. O que pasa é que o sistema electoral español ten esa perversión de darlles unha sobrerepresentación. Por outra banda, non me gustou nada a intervención de Armengol, unha vez máis, unha muller pouco dotada para, digamos, a reflexión político-intelectual, facendo un discurso absolutamente sectario contra unha parte da sociedade española. A Constitución é de todos. Hai que cuidala, efectivamente, pero hai que, efectivamente, cumplila. Aí estuvo moi ben o rei, por exemplo, cumplila presentar os orzamentos. Claro. Era un dato, por exemplo, bastante significativo, que estamos nunha legislatura que vamos a rematala sin haber presentado un orzamento. Pilar, quedei cunha dúbida. Cando se enviaron as invitacións, entón? Pues mira, yo conozco de alguien importante que no estaba hoy y que me dijo que la recibió el viernes pasado. Wow. Y dicho eso, yo creo que fue muy importante como reconocimiento de que la Constitución es la gran ley de España, que más lo dijo el rey, ¿no? La ley, todo está en la Constitución. Pero insisto, porque se ha hecho ahora. Vamos, a mí no me cabe la menor duda, a lo mejor soy muy boba y muy mal pensada, pero esto hay un tinte electoralista evidente, se ha hecho deprisa y corriendo.
Pois moitísimas grazas aos 4 por estar hoxe aquí neste debate no que tentamos falar de moitos temas xa. Comezamos co CIS e mira, casi rematamos co CIS, non, Iván? Pasando o círculo aquí. Bueno, Iván Gil, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Paula Chouza, moitas grazas. Igualmente, verémonos o sábado igual. Verémonos o sábado. Mañá non vas? No. Pilar Cernuda, moitas grazas, un placer sempre. Dieguito Rubido, director del debate, grazas. E moitísimas grazas a todos vostedes, porque sen vostedes este programa non é posible. Volvemos a vindeira semana, que de seguro teremos que falar moito do que aconteza mañá con Rufián, do que aconteza este sábado con Sumar e co resto de partidos. Veremos que pasa tamén con Podemos e veremos que pasan con todos os temas que teremos que tratar nestes vindeiros 7 días. Moitísimas grazas por estar ao outro lado. Xa saben, isto é Conexión Galicia. Son María Cheda e vémonos todos os martes.